Neste capítulo explicaremos como realizar o proceso de rexistro da captación de mexilla, tanto en cordas colectoras como en banco natural, así como en tempo real ou en modo previo. Para realizar o rexistro da captación en cordas colectoras, seleccionaremos a opción de expedir, e posteriormente, a batea na que realizaremos a captura. Aparecerános o seguinte menú no que poderemos seleccionar a orixe da semente. Marcaremos aquí o de captura de semente en cordas colectoras. No caso de ter rexistradas distintos tipos de cordas na batea, poderemos facer a selección oportuna. A aplicación permitirános rexistrar as capturas dentro dun período de 5 días. Tras seleccionar a data da captación, só teremos que engadir o número de cordas levantadas e a cantidade de quilos colleitados. Unha vez introducidos os datos, presionamos o botón de expedir e xa teremos o documento confirmado. Toda a información que con tempo de consultarse e tamén descargarse como PDF no móvil. Se a recollida ten lugar nun banco natural, podemos rexistrar as capturas en tempo real, é dicir, no mesmo momento ou o mesmo día da recollida. Tamén poderemos preparar o documento con antelación á data da recollida. Para rexistrar a recollida en banco natural e en tempo real, seleccionaremos Expedir, a batea para a que realizaremos a recollida e, posteriormente, ao seleccionar a orixe da semente, elixiremos a opción de recollida en banco natural do litoral. Neste caso, como é en tempo real, seleccionaremos tamén esta opción. O sistema asignaranos a data do día en curso e pedirános indicar a zona de recollida. Aínda que a aplicación localizará automáticamente a nosa posición no momento do rexistro, é importante comprobar que o punto é correcto. Podemos desprazarnos polo mapa e amplialo pulsando o símbolo máis que aparece na pantalla, ou afastarnos co símbolo menos. Deste xeito poderemos comprobar, e se é necesario modificar, facendo clic no lugar exacto onde se realizou a recollida. Por último, pedirános introducir a cantidade recollida e o transporte utilizado para o desprazamento, xa sexa terrestre ou marítimo. Ao premer expedir, confirmamos o documento. Este documento dá soporte ao tránsito da mexilla dende a zona de recollida ata a batea de destino. Tamén é posible realizar unha declaración en modo previo, o que quere dicir que poderemos preparar o documento de declaración de recolección antes do momento da captura e poder validalo posteriormente. O proceso é similar ao exemplo anterior. Seleccionamos a opción Expedir, a batea para a que faremos a captura, e a opción Recollida en banco natural do litoral. Neste caso, cando se nos pida que escollamos o tipo de declaración, debemos seleccionar a opción previa. Posteriormente indicamos a data na que temos previsto realizar a captura. Seleccionaremos no mapa a zona de recollida, desprazándonos polo mapa ata localizar o punto onde temos previsto realizar a recollida e facendo clic sobre el. Se o precisamos, podemos ampliar o mapa pulsando o símbolo máis que aparece na pantalla ou afastarnos co símbolo menos. Posteriormente, indicaremos a cantidade prevista e o transporte que imos a usar. Ao seleccionar Expedir, xerarase un documento previo que dá soporte ao tránsito da mexilla dende a zona de recollida ata a batea de destino. O documento debe confirmarse a maior brevidade posible. Para iso, escollemos a opción de Peche de declaracións no menú principal. Accederemos así a todos os documentos que xerásemos en modo previo. Agora só teremos que seleccionar o que desexamos validar e marcar a opción de pechar. Neste punto, pedirános confirmar tanto a localización como a cantidade final recollida, no caso de que houbese algún cambio. Podemos navegar polo mapa para seleccionar a localización facendo clic no punto de recollida exacto e introducir a cantidade final de kilogramos recollidos. Unha vez comprobada a información, marcaremos novamente a opción de pechar e informarános se o documento foi pechado con éxito.